A Xunta destaca o traballo da Unidade de Investigación de Incendios Forestais na detención e entrada en prisión da presunta autora de varios lumes en Verín o pasado agosto. Hoxe tivo lugar na Casa do Concello a entrega da aportación da taquilla do FETEGA para a Asociación de Discapacitados do Carballiño Aspadisi. Debido ás previsións de choivas, a actuación da Orquestra Solara que ia ter lugar mañá nas festas do San Cibrao aprázase ata o xoves. Este domingo terá lugar a 15ª Carreira Popular e a 14ª Andaina do Concello de Maside, poñendo fin ás actividades do San Vitorio. Tempo de información comarcal en Badal Novas. A Xunta destaca o traballo da Unidade de Investigación de Incendios Forestais na detención e entrada en prisión da presunta autora de varios lumes en Verín no pasado mes de agosto. A Xunta destaca o traballo da Unidade de Investigación de Incendios Forestais en colaboración coa Garda Civil de Ourense na detención e entrada en prisión da presunta autora de varios incendios rexistrados no pasado mes de agosto no Concello de Verín. En concreto, a investigación correu a cargo de axentes ambientais da Unidade de Investigación de Incendios da Xunta de Galicia en colaboración estreita con axentes do equipo do Seprona da Comandancia da Garda Civil de Ourense e da Policía Xudicial da Garda Civil de Verín. Así, esta investigación deu como resultado a detención e posta a disposición xudicial dunha muller veciña de Verín como presunta autora de 5 incendios forestais rexistrados entre o 3 e o 4 de agosto con múltiples focos de lume e que finalmente se uniron nun único incendio. O conselleiro de Medio Rural valoraba esta detención grazas ao traballo de colabora na investigación destes incendios provocados nas pasadas semanas. Trasladé en primer lugar que levamos un verán de moitísimo bo traballo por parte do dispositivo de prevención e extinción de incendios de Galicia. Sempre advertimos que había liñas de investigación abertas e agora esas liñas, tamén gracias a ese traballo, están dando os seus resultados. E quero poñer en valor, por unha banda, as forzas e corpos de seguridade do Estado que están traballando, a Policía Autonómica e tamén a Guardia Civil, pero por encima de todo e sobre todo ese traballo complementario que está a facer a Unidade de Investigación de Incendios Forestais de Galicia, que volveu ser clave nesta detención. Son os que fan ese traballo de campo, os que acreditan os puntos de ignición, as horas de inicio, e logo todo iso unido á colaboración cidadán e ao traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado está permitindo que vexamos estes resultados, non só aquí en Verín. Aproveito para decir que era un dos incendios, foi un dos incendios máis perigosos desta temporada. Sempre se fala de que nestes incendios non aparecen os incendiarios, están aparecendo gracias ao traballo que estamos facendo de investigación. Non só con esta presunta incendiaria, sino coa detención a semana pasada de 3 homes no macizo central, responsables, se imputan 10 incendios. Eu quero poñer o acento no que está sucedendo, que a autoridade judicial está mandándoos a prisión sin posibilidad de libertad de baixo fianza, o cual acredita que temos indicios moi sólidos, fruto desa investigación moi seria que se está a facer, como digo, tanto polos axentes medioambientais da Consellería Medio Rural como polas forzas e corpos de seguridade do Estado. A Deputación concede 674.000 euros en axudas para actividades deportivas, culturais, ás asociacións veciñais e concellos. No capítulo de cooperación cos concellos, a Xunta de Goberno concedeu un total de 145.273 euros en achegas para proxectos e gastos de funcionamento. Desta contía, 8.000 euros son para a Festa do Maior de Castrelo de Miño, case 17.500 para unha senda fluvial en Cenlle, e preto de 31.000 euros para cofinanciar xunto co IDAE un plan de eficiencia enerxética no alumeado público de Punxín. No referido á colaboración con entidades, concedeuse á Asociación Provincial de Agrupacións de Voluntarios de Protección Civil 7.000 euros para colaborar nas xornadas de convivencia que celebran anualmente. As subvencións aprobadas no apartado de colabora con entidades complétase con 10.000 euros para as actividades dos establecementos asociados do Ribeiro. Lembramos que o programa denominado Coidados Porta a Porta da Xunta de Galicia visitará o Carballiño, será os días 23, 26 e 27 de setembro.
A Área de Servicios Sociais do Concello do Carballiño informa que o programa Coidados Porta a Porta, que está a percorrer Galicia, visitará o Carballiño os días 23, 26 e 27 de setembro, ubicándose na Praza da Veracruz. As persoas que o desexen, maiores de 55 anos, poden pedir cita previa nos teléfonos 622 74 82 83 ou 623 54 69 92 para podoloxía, revisión auditiva e estimulación da memoria, podendo ir ao servizo que queiran. Esta semana teñen lugar as festas do San Cibrao, que comenzarán o xoves 15, debido ao aprazamento da actuación da Orquestra Solara, que ía ter lugar mañá. O Concello anunciaba hoxe que, debido á previsión de choivas intensas para mañá mércores, a Comisión de Festas do San Cibrao anuncia que a Orquestra Solara muda a data e actuará o xoves 15, dende as 8 da tarde, na Praza Mayor. Tamén o xoves 15 terá lugar a festa infantil co DJ Tibu e a actuación da orquestra Panorama. Para os días 16, 17 e 18 haberá gran variedade de actividades para todas as idades. Hoxe comenzaba a instalación de postos de feira e das atraccións nas distintas rúas da vila. Concello e Policía Local piden disculpas aos veciños polos cambios obrigados do tráfico e piden a colabora para que estas festas do San Cibrao rematen cun balance positivo para todos. A Policía Local velará polo bo discurrir do tráfico nestas datas. O xefe da Policía Local do Carballiño, Francisco Baleiras, falounos dos puntos máis conflictivos, como son a zona da Rotonda, a Alameda, Julio Rodríguez Soto, ata a Rúa Cuba, Conde Vallellano e a zona da Veracruz. Pero vamos a ver, a zona centro toda, a zona da Rotonda da Alameda, pois ese, digamos, que é un lugar de onde se pode salir e acceder desde a Francisco Castelló, desde a 541, desde a Casa Azul. Esa calle queda completamente aberta, de forma que se pode entrar hasta o parking ou se pode entrar para calquera outra cosa. Ven sendo certo que despois hai que volver a girar ou entrar no parking ou salir de novo cara a rotonda da Casa Azul. Despois, falo das máis significativas. A Julio de Soto pues, queda cortada desde aí, do hotel entero, para entendernos, hasta a calle Cuba, co cual os coches suban da Plaza de Abastos. Xa non andarán pasado en cada diante porque hai barracas e chiringuitos, e terá que baixar desde a calle Cuba e salir alá en frente a estación de autobuses. E logo a Conde Vallellano, pois está cortada tamén desde a rotonda prácticamente queda entre a desde esta calle, me refiero, hasta o cruce con calle Aldaga. E logo na zona do entorno de Veracruz, afectando as calles Antón Palacios e a calle Carboeiros, pois aí tamén, bueno, van moitas barracas, e, bueno, dice que sempre foi, desde que se levaron para aí, unha zona de moita afluencia de público. A parte do espacio ocupado polas distintas atraccións, tamén se cortarán puntualmente por actuacións das orquestras a Rúa Evaristo Baamonde ou Calvo Sotelo. Estos cortes puntuales, según se xa as orquestas que van chegando, que recordar que o día 15 Panorama, en Evaristo Baamonde, hai corte de Evaristo Baamonde, e creo Calvo Sotelo, como tamén ten ocorrido en outros momentos, cortar tamén ali a altura da Basta Oeros, que me acuerdo, o Calvo Sotelo. A tirada de fogos no Parque Municipal é a zona máis adecuada, segundo a Policía Local do Carballiño. Hai opinións distintas de se o parque, si, se o parque, non. Pero é certo que nunca vin tanta xente como cando se fixe no Parque Municipal. O riesgo de incendio forestal no parque é prácticamente nulo. Pero con todo isto aquí dice unha cousa, que ahora mismo, donde se facían históricamente, isto é na Alameda,
descartada xa. O entorno de Veracruz tamén descartado porque por razón de seguridade, dos perímetros de seguridade que hai que manter entre o público da zona de lanzamiento, esas zonas non nos dan. Non nos dan a distancia. Co cual, o parque municipal, en canto a distancia de seguridade e en canto a vías de entrada e vías de evacuación, en caso de ser necesario, pues, porque hai problema, que alguén se topa mal, que alguén ter que entrar a coche de bomberos ou ambulancias, pois, de logo, é moito máis seguro. A Parroquia do Carballiño programa tamén unha serie de actividades para esta semana de celebración do seu patrón, o San Cibrao. Xa está tendo lugar a novena na honra ao San Cibrao, todos os días, ás 8 da tarde, no Templo da Veracruz. O mércores día 14 terá lugar a festa de exaltación da Santa Cruz, con misa solemne ás 8 e veneración da reliquia do Lignum Crucis. O xoves, celebración da festa da Virxe das Dores, con misa solemne ás 12 na Igrexa do Centro. O venres finaliza a novena a San Cibrao, con misa ás 8 da tarde. E o sábado, día de San Cibrao, procesión coa imaxe do santo polas rúas da vila, acompañada pola banda de música de Vilatuxe. A continuación, misa solemne presidida polo predicador da novena, Francisco Manuel Martín López, secretario da Vicaría de Pastoral e párroco do Irixo, coa participación do coro de Cámara Música Viva de O Carballiño. E hoxe tivo lugar na Casa do Concello a entrega das aportacións recibidas pola taquilla realizada do FETEGA para a Asociación de Discapacitados Físicos do Carballiño, ASPADISE. O director do festival, Carlos Ledo, entregaba hoxe o xustificante de pago da parte proporcional recadada da taquilla a un dos directivos de ASPADISE, Manuel Amil, unha iniciativa que comezou este ano por vez primeira con esta laboura solidaria cara aos colectivos que necesitan axuda económica para o desenrolo das súas actividades. Para nos darlle visibilidade a ASPADISE foi importante. Pasamos, ademais, cos espectáculos de rúa por as instalacións de ASPADISE, porque non solamente se trataba de facer unha aportación económica ou de dar visibilidade, sino tamén de acompañar e de implicarnos na medida do posible cos rapaces e rapazas que están ali, porque se fai desde o corazón. E a nos ninguén nos chamou, teño que decir isto, ninguén nos chamou para facer esta labor. Nos chamamos para voluntariamente, na medida das nosas posibilidades, aportar un grau de área. Eu fago un chamamento, ademais, aproveitando que teño estes minutos, aos carballiñeses e as carballiñesas a implicarse en todas as actividades culturais, sociais, deportivas que nos definen como pobo. Grazas, Manolo, por deixarnos estar con vosco. Tamén neste acto se valoraba a 33 edición do FETEGA, o Festival do Teatro Galego, e entregábase o premio ao mellor espectáculo, o Péndulo. O alcalde do Carballiño entregaba e presentaba este premio ao mellor espectáculo para o Péndulo, unha historia da posguerra do país español e os fusilados da Cañiza. Por ir a Valencia a defender os ideales da República, e decíame que o peor era a miseria humana que se vivía unha vez que voltou na posguerra. Andar polo pueblo, andar ca cabeza baixa, ir ao casino, ver malas caras, ver xente que se levantaba, eso decíame que era o peor drama, que non eran as balas o peor era ese vacío dunha sociedade. E eu creo que, bueno, esta obra fíxonos chorar porque realmente toca unha fibra esencial do ser humano. Felicitarte de verdade por ese plantexamento, felicitar a Carlos Ledo por ese relevo tan pausado, tan meditado e tan meritorio do FETEGA, de verdade, gracias, porque o Carballiño, gracias ao FETEGA, pois ten unha difusión máis alá das nosas fronteiras e, sobre todo, no mundo do teatro galego.
A responsable de Inversa Teatro, Marta Pérez, contounos que hai detrás da historia do péndulo. Da historia, unha historia real, dos catro fusilados da Cañiza, un deles o meu bisavó, Tirso Gómez Freixido, que foi injustamente fusilado xunto cos seus compañeiros por ser sindicalista, socialista e republicano. Xunto con él foron apresados Antonio Mojón, Justo Moure e Jesús Pérez. Outro home morreu asasinado, descuartizado nunha gavia en Pontareas. E tamén colleron con todos eles a alcaldesa María Gómez, a única alcaldesa que exerceu ese cargo en Galicia durante a República. Unha muller de importante relevancia que sigue estando invisibilizada pola historia. Co péndulo o que queremos precisamente é dar memoria e voz. Pensamos que é importante reivindicar este tipo de feitos, non só a nivel político, sino xa a un nivel persoal. Eu quero adicarlle este premio especialmente a miña avoa Pepa, que lle mataron o pai cando ela tiña 18 anos, e que Pepa morreu, eu lembro perfectamente, a miña avoa morreu chamando polo pai. Quero darlle as grazas porque nunca esqueceu o que era ser socialista e republicana e que me transmitiu esas ideas. Entón, sobre todo, este premio é para ela, para o meu pai Tirso, que está aquí, e tamén, por suposto, os meus compañeiros Ernesto Is, que me axudou a coescribir esta historia na que estou tan apegada emocionalmente e precisaba unha distancia, Carlos Álvarez Osorio, director fundamental para facer isto, a Rosa Puga, a Nerea Brey, as actrices que me acompañan, e a Rubén Porto, que tamén está de técnico con nos na obra. Non quero esquecer os coproductores desta obra, que son o Centro Dramático Galego, a Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia, con Roberto Pascual Ufronte, e a Área de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra. Eu pelexei moito por facer esta historia, e agora, pois, con este tipo de, non só de premios, senón a resposta do público, vexo recompensado o que finalmente quería: memoria, xustiza e reparación. Moitas gracias. Carlos Ledo, director do FETEGA, valoraba esta 33 edición coas súas obras e os seus protagonistas. Quero falarvos disto en especial porque todos os espectáculos tiveron unha puntuación moi alto. Temos que ter en conta que o FETEGA fai un teatro variado e atrevido. Rimos e cantamos con producións dispersas ao pechar este festival. Con Cou tamén rimos, pero fixo un chamamento acerca do papel, da importancia de seriedade, incluso en algún caso do drama do home na nova sociedade feminista. Visitounos Diego Anido, teatro postdramático, tormenta de sensacións. Ao mellor non entendemos cal era o fío argumental, pero desde logo saímos do teatro vivos. Diego, que ademais viviu aos finais dos anos 80 no Carballiño, cando era un neno, é hoxe un dos actores de calidade máis respectado na nosa profesión. Ademais, quizáis hoxe saberemos se dentro duns meses vai estar nos Ángeles representando os Oscars por a Academia Española con As Bestas. E choramos. Choramos con co péndulo. Vale, o péndulo sacou unha nota altísima, un sobresaliente alto. Para non ser importante, porque esta media ponderada tamén nos dá a nos o toque de atención sobre a calidade das obras que estamos traendo. E cando unha obra, a tenor do que opina o público, está moi por encima do 9, quere dicir que algo estamos facendo ben. Lembramos tamén que o Festival do Teatro Galego entregou o Premio de Honra Dorotea Bárcena 2022 a Eduardo Rodríguez Cunha Tatán pola súa ampla traxectoria de 39 anos nos que comenzou como marionetista e se converteu nun referente do teatro de obxectos en Galiza, fundador, entre outras, de Tanxarina Teatro en 1983.
que sayas a estea. E o Conservatorio de Música do Carballiño presentou dúas novas iniciativas nas súas actividades. Haberá un coro infantil e unha agrupación musical. O Conservatorio e Escola de Música do Carballiño presenta a agrupación musical unha nova actividade que terá lugar os venres de 6 a 8 da tarde, así como un coro infantil para idades de entre os 7 e os 12 anos, os venres de 4 a 5 da tarde. As dúas actividades son gratuitas e pódense inscribir na área de educación do Concello do Carballiño. A voceira municipal do BNG no Concello do Carballiño, Sofía García, voltou poñer de manifesto a situación de deterioro e degradación continuada do edificio do Conservatorio sen observarse as melloras necesarias. O mesmo fixo o voceiro do Partido Popular, Ricardo Perea. Lembramos que as clases para o Conservatorio comenzaban esta semana. A Asociación Veciñal de Partovia impartirá unhas clases para o mes de outono. Clases de acordeón serán realizadas e impartidas por o Reverete. A Asociación Veciñal de Partovia organiza clases de acordeón no local social das Cabadas a cargo do Reverete. Comenzarán o 5 de outubro en horario de 8 a 9 da noite. A Asociación anima a aprobar estas clases para as cales non é obrigatorio ter acordeón. O Reverete, oriundo do Carballiño, comenzou a súa andaina musical na banda de gaitas da nosa vila. Isto o levou a probar novas modalidades de investigación e creación como artesán local e fabricación de instrumentos. Para máis información poden chamar ao 651 80 79 24. E o 13 de setembro réndeselle homenaxe a un dos manxares máis saborosos que deu a natureza. Estamos a falar do Día Internacional do Chocolate. O chocolate procede da árbore do cacao, máis propiamente da súa semente. Esta árbore era bastante común nos países tropicais de América, como México, Colombia, Costa Rica e Venezuela, sendo este último país o que posúe o tipo de cacao máis saboroso do mundo. Durante a época precolombina, cando existían civilizacións como os mayas, incas e aztecas, a semente de cacao era considerada moeda de cambio. O seu sabor e versatilidade eran tan cobizadas que moitos artesáns, cazadores e poboados agrícolas vendían os seus produtos a cambio dela. E máis, cando os colonizadores españois chegaron ao Novo Mundo, un dos sabores que máis chamou a súa atención e gustou foi a da semente de cacao. O carballiñés Diego Marnotes anotou unha boa participación no Campeonato Ciclista de España XCM celebrado en Cantabria este domingo. Diego Marnotes, o xoven ciclista do Carballiño, acudía esta fin de semana ao Campeonato de España de XCM dentro da selección galega. Dito evento celebrábase en Ramales da Victoria en Cantabria cunha participación de máis de 500 bikers cun nivel moi alto entre os corredores de todo o país. A proba de 66 km e 2.600 metros de acumulado nun trazado moi físico e técnico remataba cun 23 posto do carballiñés na categoría menor de 23 anos e posto 105 na clasificación xeral absoluta. Parabéns ao carballiñés Diego Marnotes pola súa participación e os seus bons resultados dentro desta modalidade ciclista XCM. Este domingo terá lugar a 15ª Carreira Popular e a 14ª Andaina do Concello de Maside, poñendo así fin ás actividades do San Vitorio. Este domingo, a partir das 9:30 da mañá, comeza a Carreira Popular e Andaina Solidaria do Concello de Maside, que como cada ano ten fins solidarios.
Nesta edición será a Asociación Bicos de Papel a beneficiaria desta proba. Esta asociación presta apoio a familias de cativos e cativas ingresados na Unidade de Oncología Pediátrica do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo e a pacientes pediátricos oncolóxicos da área sanitaria de Ourense. Segue a inestabilidade para este mércores en forma de chubascos xeralizados ao longo da xornada, con temperaturas que oscilarán na comarca do Carballiño entre os 16 de mínimas e os 27 graus de máximas. No Ribeiro as temperaturas oscilarán entre os 14 de mínimas e os 25 graus de máximas. Isto foi todo, sigan con Badal Novas, coa nosa programación. Lembramos, eso sí, que a farmacia de Garda é a correspondente a de Lola Campos, ubicada na Rúa Calvo Sotelo 16. Que pase unha boa noite, nos vémonos mañá á mesma hora. Sigan informados na páxina web www.badalnovas.com. A Xunta destaca o traballo da Unidade de Investigación de Incendios Forestais na detención e entrada en prisión da presunta autora de varios lumes en Verín o pasado agosto. Hoxe tivo lugar na Casa do Concello a entrega da aportación da taquilla do FETEGA para a Asociación de Discapacitados do Carballiño Aspadisi. Debido ás previsións de choivas, a actuación da Orquestra Solara que ia ter lugar mañá nas festas do San Cibrao aprázase ata o xoves. Este domingo terá lugar a 15ª Carreira Popular e a 14ª Andaina do Concello de Maside, poñendo fin ás actividades do San Vitorio.